Bueno, pues hoxe imos a falar do libro de Recinto Gris, que é o libro, un dos libros que leemos en preliatura este tercer trimestre. A que che recorda este libro? Pois este libro recórdame aos campos de concentración dos nazis. Que che extraña máis do libro? Pois a mí o que máis me extraña é o final, porque Moon estaba encerrado donde castigaban aos que incumplían as normas, mentras o resto das persoas que estaban aí intentaban escapar. Xa tiñan un plan organizado e todo, pero Moon, un neno que tamén estaba ali, estaba encerrado no sitio ese e non podía sair. Entonces, cando xa saliron o resto que estaba intentando escapar, de repente Moon convertiuse nun paxaro branco e empezou a voar. Pois parece un final un pouco forzado que, pois non sei, esperame outra cousa. E por que aparece a cabeza dos lobos na portada? Pois aparece porque os lobos eran unhas persoas con cabeza de lobo disecada que eran os que collían as persoas, e as metían nunha furgoneta, as persoas que eran como máis diferentes á sociedade, para encerrarlas todas xuntas no recinto gris, pois para que non se relacionaran ca xente, máis para que traballaran para eles. Como tiña que ser as persoas que ían ao recinto gris? Pois eran como os que non encaixaban tanto na sociedade, que tiñan algunha cualidade diferente que para os soldados eran diferentes e que non debían estar cos demais, que